A xornada deportiva será novamente expectante esta fin de semana para os equipos da comarca. Os cadetes de Sede Chantada enfrontanse mañá sábado ás 4 da tarde ao de Celanova a domicilio, onde tentarán vencer dende o posto número 8 ao 6º clasificado. Mañá tamén xoga o Atlético Taboada co Incio Terra Brava e será no campo Castro Xoane de Antas de Ullas 4:15 nun partido no que o Relámpago xoga como local. A mesma hora no Municipal do Corgo reciben a visita do Xuvenil do Taboada e xa a 7:30 da tarde na propia Vila de Taboada haberá oportunidade de asistir ao encontro de balonmán entre as rapazas locais que reciben as de Camariñas no pabillón municipal. Xa o domingo pola mañá haberá máis deporte. Comezando co básquet, o equipo filial do CB desprázase pola mañá a Ourense na procura dunha nova vitoria na Liga Provincial. Ás 4:15 a SD recibe no Sangoñedo outro equipo que se atopa agora tamén na parte máis baixa da táboa, Osada, que está colista. A mesma hora disputas en Taboada na Medela un encontro que enfrontará o de Emilio Copáramo, 13º na competición. O filial de SD viaxa a Valadouro para medirse co Valle de Oro no Árbol. O encontro comezará tamén ás 4:15. Un pouco máis tarde será o turno do Chantada Atlético, 14º no Municipal de Xove e nunha oportunidade para vencer ao mítico Xove Lago. Ás 7 da tarde será a quenda para que o conxunto de Alberto Facián tente vencer ao Estudiantes nun derbi que se celebrará na cancha da capital provincial.